Otro empate, Gus, entre o Celtic e o Compostela. Además, un partido con, bueno, moita afección. Sempre que vai o Compostela polos campos de Terceira, arrastra moito público e tamén con goles bonitos, como este que marcou Julián. Además, un partido con alternativas. Bueno, a mí, como me gusta isto... Como é de fiel a afección do Compostela, eh? Os paus que levan nas últimas anos e temporadas. Pois, a verdade é que digno de encomio e ten moito mérito. Sexa na Illa de Arousa, sexa en calquera campo de Terceira, aí están todos os afeccionados do Compo seguindo o equipo. Empatou pro Céltiga, Jonathan. Ese balón que queda aí na área, disparo duro do xogador do Céltiga. Un dos equipos que tamén comezou bastante ben a temporada, ten 5 puntos. Recién ascendido. Está moi ben. Un dos clásicos da categoría que voltou este ano, como é Machu, vai facer o 2-1. Machu, que fora pichichi da Terceira, non sei, farai 10 anos, 11, e que conseguía marcar o 2-1. E a reacción do Compostela con este gol tamén bonito, toca Martín, Tomás, Santi, e o que acaba rematando é Tomás Abelleira. É un gran gol. O fillo de Milo, que o ano pasado estaba no Pontevedra, este ano aí o temos no Compostela. E louvamos a afección do Compos. Fíxense, lanzamento de bengalas. E incluso os propios afeccionados do Compostela recriminando ese comportamento. Bueno, pois hai que louvar a estes afeccionados, efectivamente.